Nesta imaxe imos vos explicar a constelación do Cisne. Como podedes observar, atravesa a Vía Láctea. A disposición das súas estrelas fai que ás veces sexa coñecida como a Cruz do Norte, contrastando coa Cruz do Sur. Atópase rodeada polas constelacións de Lira, Cefeo, Pegaso e Áquila. A súa principal estrela, Deneb, forma xunto con Altair de Áquila e Vega de Lira o Triángulo do Verán. As súas principais estrelas son Deneb, cunha magnitude de 1,25 e non se sabe exactamente onde se atopa, pódese dicir que está entre 1600 e 3200 anos luz da Terra. É unha superxigante branco-azulada que brilla entre 65.000 e 250.000 veces máis que o Sol. Ten unha magnitude absoluta de menos 7,2 e o seu nome provén do árabe que significa cola. A segunda estrela máis brillante é Sader, con unha magnitude de 2,23 e unha superxigante amarela. Atópase a 1500 anos luz da Terra. O seu nome provén do árabe e significa peito e brilla 65.000 veces máis que o Sol. A terceira estrela máis brillante é Hiena, con unha magnitude de 2,48. Atópase a 72 anos luz da Terra e o seu nome significa ala. Tamén está Delta Cygni, con unha magnitude de 2,86, atópase a 171 anos luz da Terra. Tamén podemos observar Albireo, que é unha das principais estrelas dobres do ceo, cunha magnitude de 3,05. Ata aquí as estrelas que podedes ver, pero tamén hai outros obxectos que non son visibles a simple vista e os máis curiosos son 61 Cygni por esta zona, que foi a primeira estrela cuxa distancia a Terra foi medida, exceptuando o Sol. E tamén está por esta zona Cygnus X1, que é un dos máximos candidatos a ser un burato negro, atópase a 8.000 anos luz da Terra.